Moi boas tardes a todas e a todos e benvidos aos Luns do Ateneo. En primer lugar, eu quixera decir en nome do Ateneo de Santiago e da Federación de Ateneos de Galicia que acordamos sumarnos ao ano 2025 como ano castelao, conmemorativo dos 75 anos do pasamento do ilustre Rianxeiro, tratando de impulsar unha serie de actos ao longo do ano, un dos cais é esta conferencia compartida, que vai a tratar fundamentalmente sobre o aspecto máis estritamente político da figura de Alfonso Daniel Rodríguez Castelao. Temos a intención de facer outra conferencia tamén compartida para falar da faciana como escritor e como artista de Castelao. E, finalmente, tamén temos a intención, dentro da Federación de Ateneos de Galicia, que recolle aos máis importantes ateneos de Vigo, de Pontevedra, Ourense, Ferrol, etc., facer unha homenaxe á figura de Castelao na súa vila natal unha vez entrada a primavera. Ben, dito isto, eu quixera comenzar dicindo que esta conferencia compartida vai a ser, efectivamente, impartida por dous dos máis importantes intelectuais galegos, Ramón Villares e Ramón Maiz. A verdade é que sería ocioso presentalos, porque son ben coñecidos e recoñecidos pola súa propia longa traxectoria vital. A primeira delas é a súa continuada presencia na nosa universidade, primeiro como estudantes, logo despois como graduados, logo doctorándose na nosa universidade, hasta acadar a cátedra, no caso de Ramón Villares, de Historia Económica, e no caso de Ramón Maiz, de Ciencia Política, non sei se de Historia, contemporánea. O sesgo como economista podría ser, que empecé ali. En todo caso, ambos os dous ocuparon tamén postos de responsabilidade na nosa universidade como decanos das respectivas facultades de Historia e de Ciencia e de Políticas, e, sobre todo, Ramón Villares, que chegou a ter a máxima responsabilidade como rector da nosa universidade. O seu labor como docentes e investigadores, pois, ao longo de tantos anos, desde os primeiros anos 70, é inxente. Dirixiron, pois, multitud de tesis doutorales, de traballos, que foron longamente premiados a nivel nacional e internacional. Eu quixera destacar dous traballos deles que me parecen relevantes e que, de alguma maneira, enmarcan moi ben a súa labor. O libro de Historia de Galicia, de Ramón Villares, xa publicado hai algunos anos no editorial Galaxia, e a Crítica de Sempre en Galicia, o libro máis importante de Castelao, feita por Ramón Maiz. Pero os seus traballos non deixaron de fluir ao longo de todos estes anos. Han seguido producindo obras e ensaios, multitud deles, algúns deles presentados neste Ateneo, como no ano, por exemplo, 2018, o libro de Nacionalismo e Federalismo de Ramón Maiz, e no ano 2022 o libro tamén de Ramón Villares, Exilio Republicano e Pluralismo Nacional. Por lo tanto, ao Ateneo de Santiago, ademais como ateneístas que son, ten unha enorme satisfacción en que estén hoxe aquí para falarnos da figura tan importante de Castelao. En segundo lugar, eu quixera tamén destacar o seu compromiso co país, porque o seu compromiso con Galicia, porque todos os seus esforzos, os seus traballos foron dirixidos para coñecer con rigor e con fundamento a historia do noso país e o seu encaixe político
co resto dos povos de España e de Europa. E, polo tanto, tamén é un aspecto que me interesa salientar de ambos os dous. Por último, xa sin máis preámbulo, voulles dar a palabra porque de seguro que me excedín incluso nesta presentación e o que agardamos todos con moita ilusión é escoitalos. En primeiro lugar, Ramón Villares e a continuación Ramón Maiz. Moitas grazas. Boas tardes a todos e todas. Moitas gracias, presidente, ou Pancho, por esta gananciosa presentación. Sí que tamén me complace moito compartir a mesa co meu directo amigo Ramón Maiz e, ademais, aproveito para recordar que, por unhas vías ou por outras, Castelao estivo bastante presente na nosa propia vida intelectual ou de organización de algunhas actividades que, de algún modo, me familiarizaron con esta figura. A primeira, aquela exposición que se fixo no Museo do Pobo Galego, que se titulaba De Rosalía a Castelao, Galicia, que tal vez a maior parte dos presentes non recorden, pero foi unha das primeiras exposicións que se fixo en Galicia sobre Castelao con ese formato, e logo o Congreso Castelao, que con o profesor Xusto Beramendi, infelizmente desaparecido, tuve unha ocasión de organizar no 1988. E logo máis cousas, entre elas colaborar con Ramón na edición crítica do Sempre en Galicia, onde que eu pouco traballei, non porque el me apartase, sino porque non tiña tempo naquela altura. Pero, en fin, Castelao estivo presente nas nosas vidas intelectuais e sigue presente, felizmente. Bueno, eu vou falar dunha parte de Castelao, que é a parte que realmente exerce política, que sobre todo a fai durante a Guerra Civil e do exilio republicano. Antes Castelao fora outra cousa, esa, como xa anunciou o presidente, será tratada de outro modo. Pero para confirmar isto que digo, podo evocar unhas frases do discurso moi importante que pronunciou Castelao en principios de xullo de 1944, cando fixeron un banquete multitudinario na cidade de Buenos Aires, con motivo da presentación da aparición, en certo modo, da presentación do seu libro Sempre en Galiza. É un discurso non moi largo, pero que é moi personal, no que el recoñece que non ten moitos, en fin, fai unha captatio benevolentia dicindo que eu non sou máis que un patriota, pero o que máis me importa suliñar é cando define o Sempre en Galiza, dice Castelao que é un libro, Sempre en Galiza se refire, que traté de elevar a la categoría de idea lo que en el álbum nos era puro sentimiento. Aí está a transición desde aquel xenial artista, que era o que as Irmandades da Fala era un referente extraordinario, aquel que contaba os dolores, vivencias, aspiracións e infortunios da poboación galega a través dun dibuixo moi simple, de poucas rayas, poucas liñas, mellor dito. É unha frase tamén relativamente breve. Él era consciente deso, de modo que concluía: la política non ha sido mi profesión, pero sí mi vocación, feita por outras vías. Desde a Segunda República, él tuvo que dedicarse a facer política, como líder do galeguismo e como parlamentario, representando o Partido Galeguista nas Cortes. Nas Cortes pronunciou algún discurso memorable, tanto foi así que un cronista parlamentario como don Venceslao Fernández Flórez acabou a crónica máis ou menos dicindo: aquí se ha presentado el Gandhi gallego, o libertador e o guía das aspiracións de Galicia expresadas nas Cortes da Segunda República. Pero, ainda así, cando Castelao realmente se convirte en político é durante a Guerra Civil e nomeadamente no exilio. De modo que vou centrar en grande medida no exilio, porque creo que isto é o que dá a última fase da súa vida, pero que dá tamén a súa propia dimensión. Como saben, Castelao estuvo exiliado verdadeiramente desde o ano 40, cando chega a Buenos Aires.
Antes, ou desde o ano 39. Antes estivo un pouco de viaxe diplomática, estuvo na URSS primeiro, estuvo depois nos Estados Unidos, estivo en Cuba, en tareas de sensibilización, que diríamos, da opinión pública, non só dos nativos, da URSS, desde logo, non moito, e de Estados Unidos tampouco moito, pero sí dos galegos ou españois que vivían especialmente en Estados Unidos. Fixo un traballo neste sentido moi importante, apoiando todas as organizacións societarias dos galegos emigrados. Tamén estivo en Cuba uns 4 meses, que foi moi importante na súa vida, pero realmente ele non chega a practicar unha política sistemática no exilio ata 1940, cando arriba a Buenos Aires en xullo de 1940. Podemos decir que, a diferencia de casi todos os exiliados republicanos, Castelao foi un exiliado atípico. Era republicano, desde logo, era galeguista, era defensor a ultranza, como foi hasta o final da República, pero el convirteuse nunha especie de exiliado entre emigrados. Non era un exiliado que estaba soñando con volver á súa terra, que tamén, senón que era un exiliado que trataba de articular e de falar e de entender cal era a posición daqueles grupos de dirixentes, e non só dirixentes, de antigos emigrantes económicos que se republicanizaron durante a Segunda República Española, que se volcaron sobre o autonomismo galego dun modo bastante directo e que levaron unha grande alegría e traballaron porque Castelao se instalase xustamente en Bos Aires. Castelao soñaba con ir a Bos Aires xa bastante antes. No ano 38, estando en Barcelona, o galeguismo organizado que estaba en Barcelona estaba pensando en poder desplazar a Buenos Aires ao propio Castelao, e mesmo negociando que podese ir como embaixador. Non pude ir de embaixador porque houve unha combinación diplomática entre embaixadores que o fixo imposible, pero en todo caso quedou a idea firme de que el quería ir a Bos Aires, e de modo que o seu grande valedor que tivo en Bos Aires, que foi Rodolfo Prada, xa lle escribe en 1938 que seipa que vou a Argentina para que lle comunique aos irmáns e aos amigos sen darlle publicidade. Quero que sairei a primeiros de xullo do ano 38. Acababa de chegar da URSS e ainda non fora para Estados Unidos. De modo que tiña, como antigo emigrante, porque ele botou casi 10 anos na Pampa, con seus pais, donde naceron as súas irmás, as dúas que despois morreron en Rianxo, ele tiña unha certa paixón por voltar a Buenos Aires. E aí foi onde se fixo realmente un político de altura e un político que, sin estar vinculado a organizacións e institucións republicanas que xa non existían, tivo que construir de novo, ou tivo que armar, digamos, con un tecido afectivo e un tecido político para poder actuar. Encontrou, felizmente, un núcleo protector, e digo protector en varios sentidos da palabra, bastante eficaz, porque conectou co grupo dos dirixentes societarios quizá máis republicanos, pero que non eran exiliados en ningún caso. Dentro destes, o que antes xa citei, Rodolfo Prada, que foi o seu gran valedor, o seu grande axente, o seu quasi ministro de Asuntos Exteriores, de modo informal, naturalmente, que tivo en Bos Aires, e o que guardou en grande parte a súa propia memoria, aínda que Prada non formou parte da principal institución da que logo falarei, que foi o Consello de Galiza. De modo que este núcleo, que era Manuel Puente, Prada, Abraira, e algúns dirixentes do Centro Galego, da Federación de Sociedades Galegas, de sociedades locais, foron digamos, o soporte humano e o soporte político e o soporte económico de Castelao. Porque Castelao non só foi atípico por ser un emigrado, un exiliado entre emigrados, senón que foi atípico porque foi un exiliado sin ter ningún soporte dos fondos da República transferidos ao exilio, a través das organizacións de apoio á evacuación dos exiliados desde Francia ou por outras vías, aqueles que foron para México, que foron para a República Dominicana, que foron para Chile, de algún modo estuveron apoiados e parcialmente subvencionados polos fondos da República. Castelao e o galeguismo en xeral non tivo ese apoio. Tuveron que basarse no apoio que desde
Buenos Aires, e desde Nova York, e desde La Habana, e ofrecían as sociedades galegas de inmigrantes, os comités de apoio aos refugiados, ou de axuda aos refugiados. E isto é o que define, por tanto, Castelao na súa entrada en Buenos Aires e na súa vida ali. Viveu liberado políticamente, con apoio certo de Manuel Puente e outros 11 de La Fama que mensualmente lle pagaban o seu departamento na Rúa Belgrano, os gastos máis imprescindibles para facer tareas políticas, de modo que estuvo acollido, pero tuvo que facer unha maravilla como foi todo o que fixo en Buenos Aires con poucos medios, casi sin medios. E isto que ele fixo en Buenos Aires. Primeiro, reorganizar o galeguismo. É dicir, introducir unha novedade organizativa bastante difícil de explicar, non trasladando a Buenos Aires e a Montevideo o Partido Galeguista, senón creando unha organización nova chamada Irmandade Galega. Que a Irmandade Galega como medio de integrar a todos aqueles que tivesen algún sentimento máis ou menos forte, entre vago e moi afervoado sobre Galicia, pero que podían, digamos que, militar políticamente na Irmandade Galega. En segundo lugar, mantivo algo que xa facía durante a República, que foi a conexión que podemos chamar Galeuzca, o que chamamos Galeuzca. Galeuzca é unha organización, unha alianza de Galicia, Euskadi e Cataluña, que fora xa fundada, primeiro no 23, despois refundada aquí en Santiago de Compostela, moi cerca de aquí, en Fonseca, no Pacto de Compostela no ano 33, despois mantivos durante a República, mal que ben, e no exilio, onde tivo máis peso foi justamente en Buenos Aires, en Montevideo e en parte en México. De modo que ele tamén foi unha figura que loitou moito pola idea de reconstruir Galeuzca. E, en terceiro lugar, creou algunhas institucións e publicou un libro, sobre todo, que foi Sempre en Galiza, que marca unha época, desde o punto de vista da política no exilio. Todo isto foi feito no ano 1944, o Sempre en Galiza foi publicado en maio de 1944, o segundo punto importante foi o Consello de Galiza, foi fundado o 15 de novembro de 1944, foi, podemos dicir que, o ano máis milagreiro, podemos dicir, de Castelao en Buenos Aires. Teño que cuidar do horario porque me puxo unhas marchas moi estrictas. Alén de publicar o libro que antes dixen, do que agora direi o Consello de Galiza, a contacto con Galeuzca permitello, sobre todo, manter relacións con vascos e cataláns que formaban parte dun modo ou de outro da política vasca e catalana no exilio, pero estaban ali en Buenos Aires, non estaban en Europa. E isto permitello reproducir en Buenos Aires un pouco a estrutura de Galeuzca. Ben é verdade que os cataláns e os vascos, desde o ano 40, reconstruíran a súa situación dunha forma, podemos dicir que intelixente, pero que moi de última hora, porque de forma repentina a invasión de Francia polos nazis tuvo como consecuencia que os dous presidentes do goberno vasco no exilio e do goberno catalán no exilio ou morreron ou desapareceran. O presidente do goberno catalán era Luís Companys, que foi detido pola Gestapo en xullo, agosto de 1940, transferido a España e, como saben, fusilado en Montjuïc. Por certo, Castelao participou en varios mítins e varias sesións de conmemoración do día da morte de Companys, tanto en Montevideo como en Buenos Aires. E o presidente vasco, que era José Antonio Aguirre, que estaba en exercicio do propio goberno vasco no exilio, neste palacete que agora está en discusión, que teña na Avenida Marceau, París, desapareceu. Desapareceu, non se sabe moi ben como, sabe por qué, pero non como. Tanto é así que, en vez de recuar, con perdón da palabra, ante o avance das tropas nazis, o que fixo foi cruzar a ola. E foi cara a Alemanha e acabou en Berlín. Entón, en fin,
é unha epopeia persoal extraordinaria, nunca moi ben explicada, pero o feito é que el foi ali, que estive ali é verdade, e que se leu dali tamén foi verdade, con moitos apoios, especialmente religiosos ou de organizacións de monxas e de frades, sobre todo de monxas, pero, en todo caso, os vascos e cataláns, no ano 40, á vista desto, reconstruíron o que era goberno no exilio mediante dous consellos nacionais, un Consello Nacional Vasco e un Consello Nacional de Cataluña. O Consello Nacional Vasco, que foi dirixido por Manuel de Irujo, que foi despois moi amigo de Castelao, xustifica xa en xullo de 1940, é dicir, pouco despois da invasión nazi, que para que a unidade política vasca sea eficaz e jerarquizada e que non sufra quebranto como consecuencia da catalepsia que el gobierno vasco padece retenido en Francia, acordaron crear el Consejo Nacional de Euskadi, integrado por personas que ostentaban el cargo de gestión política en las 5 delegaciones generales de Euskadi. Punto y aparte. Igual camino sigue Cataluña. Y ahora, punto y aparte. Intentamos que Galicia nos imite sin demasiada esperanza, dada la inercia de los gallegos. Isto non que conste moito en letras de ouro, pero porque Irujo era un pouco irónico en xeral, non? Pero era un político de fuste. Bueno, isto significa que tanto os vascos como os cataláns dispuxeron unha solución de emerxencia creando dous consellos nacionais para evitar o baleiro de non ter gobernos. Claro, que podía facer Galicia? Que podía facer Castelao? Pois non tiña realmente instrumentos para facelo. O estatuto estaba aprobado polo plebiscito, estaba entregado nas Cortes, quixo ser tramitado nas Cortes de Montserrat, pero non acabou de ser, non foi polo menos aprobado polas Cortes, por tanto era un requisito necesario para poder formar un goberno, por tanto estaba nunha situación de incerteza. De modo que só foi a partir do ano 44, despois de publicar o libro, e de que empezara a mudar o contexto internacional e a esperanza de que as potencias nazifeixistas podrían quebrar, podían perder a guerra xa definitivamente, e que as potencias demócratas occidentais terían unhas posibilidades moi grandes de reorganizar non só os seus países, sino tamén aqueles que apoyaran os nazifeixistas, especialmente España, probablemente Portugal e algúns outros. Por tanto, neste contexto, é cando Aguirre anima moito a Castelao, e Castelao agradece este apoio, que debe constituir un Consello de Galiza. El dá ese paso porque espera, con certo fundamento, que sexa recoñecido polos vascos e os cataláns. Agora, eran conscientes, el e os outros tamén, que non era a mesma cousa, que non era o mesmo ter unha organización ou unha institución que representase a vontade política dos galegos sin estatuto que outras que xa tiñan goberno e que fixeran a guerra. Era totalmente distinto. Pero, en fin, cando lle contesta a Aguirre, despois da súa proposta, dicelle que el reconocimiento del Consejo Nacional de Galicia, nacional puño huevo, él dice Consejo de Galicia. El reconocimiento del Consejo de Galicia por los gobiernos de Euskadi y Cataluña tendrá un valor extraordinario, pues si moralmente somos equiparables, jurídicamente no somos la misma cosa, dice Castelao, ya que vosotros habéis realizado la voluntad de gobierno en tanto que nosotros solo la hemos expresado. Mellor non se pode decir. É claro como a auga. A vontade do electorado galego foi expresa. Expresouse que querían autonomía, pero non chegou ao punto de transformarse en institución. Por eso Castelao dice, el Consejo necesita un artificio político-jurídico adecuado a la singular situación que padecemos. E aquí foi cando saleu a idea de crear o Consello de Galiza, que era como unha especie de Consello Nacional de Galiza, pero nunca empleou o término nacional, será Consello de Galiza, que foi creado, como xa dixen antes, en novembro de 1944. Como se justificaba este Consello? Bueno, Castelao era sabedor de que tiña que ter algunha base xurídico-política. E, por tanto, recorreu ao exiliado que tiña máis cerca e que tiña máis categoría nese punto, que era nada máis e nada menos que don Luís Tobío.
Luís Tobillo estaba naquela altura exiliado en Montevideo, como xente dunha multinacional farmacéutica, pero non esquecer o que aprendera con Kelsen e con Heller na Universidade de Berlín, nin o que explicara aquí na Universidade de Santiago como profesor de Dereito Político, e, por tanto, aconselloulle de forma que tiña que crear unha institución que fose, esta palabra é clave, un fideicomisariado da vontade política do pobo galego expresada no plebiscito do 28 de xuño de 1936. Esta palabra foi constantemente repetida até a saciedade. Somos os fideicomisarios, os que mantemos en vigor e polo mandato que directo ou indirectamente nos deron o pobo galego, porque foron elixidos como diputados, pero non estaban na votación do plebiscito, polo que se constituiu o Consello de Galicia. De modo que o Consello foi constituído por diputados que estaban vivindo no Plata ou en Chile, que eran, próximos ao Partido Galeguista ou membros do Partido Galeguista. Realmente Castelao era o máis importante. Logo, Suárez Picallo, que fora un emigrado que retornou a Galicia, que estaba en Chile, tamén se integrou, un agrario, que era Alonso Ríos, e un republicano de Vila García, Elpidio Villaverde. Isto é o que consiste o Consello de Galiza. E o Consello de Galiza comezou a funcionar, por tanto, como expresión política dos galegos no exilio. Ahora, qual foi o problema? O problema foi que este Consello tiña unha composición bastante restrita, ou por non dicir moi restrictiva. Se só eran 4 membros. Aumentou a 5 cando o diputado Alfredo Somoza, que votou 11 anos escondido nos fallados de Coruña, durante a Guerra Civil e posterior, 11 anos, chegou, tamén por unhas vías un pouco difíciles, a Montevideo, e Castelao incorporouno ao Consello de Galicia, de modo que ao final foron 5. Pero había moitos outros diputados que estaban en México, que estaban en Estados Unidos, algún, por exemplo, don Emilio González López, e que estaban en Europa, que estaban vivos, que eran tamén fideicomisarios da vontade do pobo galego. Por fas ou por nefas, el Castelao non se decideu ou non puido incorporalos, porque tamén se ofrecían por veces os comunistas, outras veces de outra orientación. Finalmente, que o Consello foi creado no 44 con un programa moi importante, que creo que é o máis grande que fixo o Consello de Galiza como en si mesmo, porque despois a súa actividade administrativa, económica, non tiña funcionarios, foi só representativa. Pero foi presentado con unha acta de Constitución que realmente define a política de Galicia dentro de Galeuzca. E dentro de Galeuzca como unha alternativa desde o exilio para unha España despois de Franco. De modo que non era só representar os galegos, era estar os galegos con outros, con cataláns, con vascos e con algúns republicanos, probablemente, para articular un goberno pos-Franco, na previsión daquela altura moi evidente, parecía, de que Franco ia caer. Por exemplo, no ano 45, a principios do 45, nun periódico de Buenos Aires, dícese este ano é o último ano que imos a celebrar o plebiscito do Estatuto, porque depois xa estaremos na terra e xa non teremos que celebrar o plebiscito, teremos que celebrar o goberno realmente galego. De modo que esta acta define un corpo de dirección política e o Consello, aposta por unha política de autodeterminación, o autodeterminismo que se decía naquela altura, pero descartando o separatismo, eso dícese nun propio texto, defende unha unión pasionada de todos os povos da península, incluído Portugal. Por tanto, a unión pasionada creo que conecta un pouco que despois dirá Ramón máis sobre é unha especie de unha forma indirecta de falar de federalismo, e reafirma que os povos son os suxeitos dos dereitos políticos, porque, ademais, estando en minoría, no centro da península, teñen que evitar ser, digamos que, asoballados pola maioría de españoles, castellanos ou Castela e outros lugares. De modo que esta é unha obra que aparentemente foi moi simple, pero que ten unha grande repercusión, e a consecuencia de todo isto foi o segundo paso
importante que deu Castelao naquele mesmo contexto, que foi integrarse máis efectivamente nos núcleos do exilio republicano, viaxar a México para ir ás cortes republicanas que estaban intentando reconstruir as institucións, reconstruir tamén os gobernos, mudar de presidente, o sea, colocar un novo presidente da República. Despois da morte de Azaña estaba baleira esta magistratura, que foi Diego Martínez Barrio, e o problema central, no caso de Castelao e dos galegos e galeguistas, era se entrar ou non entrar, ou se era posible entrar no goberno republicano no exilio en cuanto que galegos, dado que había ministros vascos, ou un ministro vasco e un ministro e medio catalán. Digo e medio porque había un que estaba por o seu cargo e outro que era representante da Esquerra Republicana de Cataluña. Bueno, a discusión en México foi relativamente longa, non ben a conto aquí, pero en todo caso quedou planteado o problema de que si se daba unha mostra por parte do goberno republicano de que aceptaría o estatuto, os galegos participarían nese goberno e votarían nas cortes e todo eso. A cousa foi bastante complicada despois, porque inicialmente quedaron solo republicanos e socialistas como apoios básicos do goberno republicano. Despois entraron algúns que sin carteira, algún outro republicano, un galego, que era o galeguista, que era Castelao, e un comunista, que era Santiago Carrillo. De modo que o goberno foi feito, o goberno Giral, quero decir, foi feito en dúas fases. E ese goberno foi o que se desplazou de México a Europa, a París, e comezou a traballar polo reconocimiento internacional de si mesmos para volver a España. E aí é cando entra Castelao nun ministerio sin carteira. A negociación foi bastante complexa e tamén se aforro os detalles, algúns non sei eu tampouco, porque, en fin, había varios candidatos, basicamente dous. Un sería o propio Castelao, que en algún texto el mesmo se dice que se cumplen esos requisitos o ministro podría ser Castelao, nun texto firmado por el, en que falan en terceira persona. E outro podía ser Portela Valladares. Portela Valladares fora presidente do goberno, fora diputado moitos anos, era galego desde logo, estaba vivindo en Francia, pero tiña unhas relacións non santas, a xulgar por os amigos de Castelao, con Enrique Lister, ou co grupo que dominaba Enrique Lister, que era o Bloque Nacional Republicán Galego. E, por tanto, aínda que Aguirre, curiosamente, prefería a Portela Valladares que a Castelao, finalmente os membros de Galeuzca, os vascos sobre todo, e no momento determinado tamén os cataláns, por boca de Tarradellas, aceptaron que fose Castelao, con esa frase de Tarradellas: ¿qué es lo que quieran los gallegos? ¿A Castelao? Pues Castelao, hombre, venga, adelante. Andaban. De modo que foi nomeado ministro por Giral. Chegou tarde a París, xa en agosto do ano 45, estuvo un mes enfermo, na cama prácticamente, bastante aillado, fixo pouco no goberno, pero deixou unha marca. E a marca foi defender no goberno, especialmente por encima de todo, a alternativa da República. Foi o máis republicano dos republicanos, Castelao. Os propios republicanos estaban dubidosos, non sei, e os socialistas ainda moito máis. Podemos facer un pacto cos monárquicos, podemos resolver a xuicio das cancellerías dos países demócratas unha solución que evite unha ulterior guerra civil en España, pois podemos apoiar a monarquía. Castelao foi sempre furibundamente antimonárquico e furibundamente republicano. E isto que se manifestou sobre todo na crise do goberno de Giral en xaneiro, febreiro de 1947, na que a consecuencia máis grave foi que Castelao abandonou o goberno. E os outros ficaron. Os cataláns e os vascos tamén. O que non foi moi ben explicado nunca. E para Castelao foi un golpe duro. En fin, pero isto xa é outra cuestión particular. De modo que aquí podemos dicir que acaba basicamente a obra de Castelao, políticamente falando, dentro do exilio, co seu abandono do goberno e o retorno a Buenos Aires. Desde Buenos Aires xa non tuvo máis relacións así estrictas e estables co goberno. Tamén o goberno iba de mal en peor, desde o ano 47 para adiante. E o que fixo finalmente foi
promover unha liturgia patriótica moi exitosa, convencendo a Otero Pedraio que dirixise a historia de Galiza que lle apagase Manuel Puente, celebrando todas as festas patrióticas que había que celebrar. En Buenos Aires celebraban 3, a falta de unha. O día 25 de xullo, o día 17 de novembro de Pardo de Cela e o día 28 de xuño do plebiscito. E así, e foi neste contexto no que morreu, en 1950, e os Consellos de Galiza, que sin Castelao se manexaba mal, acordou en marzo do ano 50 que seguiría todas as ideas e todo o sentimento, toda a fe que tiña Castelao no Consello en Galiza, pero que non se atrevían a nomear presidente. E nunca máis foi nomeado presidente do Consello de Galiza hasta que se disolveu nos anos 70. E aí acaba unha etapa brillante, pero non de todo, da Galicia no exilio e da figura de Castelao, que moito se lamentou en algúns tropezos que aí tivo. Moitas gracias. Bueno, pues Ramón. Bueno, moi ben, moitas grazas desde o punto de vista personal por la máis que xenerosa presentación e desde o punto de vista da Asociación Federalista de Galicia por poder coordinarnos para facer este acto e este diálogo, debate, discusión en derredor da figura de Castelao. Como Ramón Villares comezou cunha cita de Bos Aires, eu partirei dunha cita de Montevideo que sería recollida precisamente no primeiro volume, no primeiro número da revista Galeusca. Di así, o título é, ni máis ni menos que A posición ideolóxica de Galicia. O noso movimento fúndase nas arelas de liberdade, pero a liberdade soamente é posible en democracia. Por iso somos decididos partidarios da democracia. Pero en España, a democracia só é viable co sistema republicano. Por iso somos partidarios incondicionais da República. E a República só pode garantir a liberdade dos españois unindo os povos diferenciados dentro dun Estado armónico, unha República Federal. 1945. Topamos aquí 5 ideas, 5 principios fundamentais. 1, liberdade. 2, democracia. 3, república. 4, Galicia nación. E 5, República Federal. Todo semella moi claro, pero chegar até aquí foi produto dun vieiro extraordinariamente complexo, contradictorio, penoso, por parte de Castelao. E este proceso pódese albiscar perfectamente no seu libro Sempre en Galiza, onde agroman ideas bellas, ideas novas e esa loita, eu diría casi titánica, por facerse un pensamento non sistemático, porque Sempre en Galiza non é un sistema, é unha vida inteira, por librarse, en definitiva, do seu vello mestre Vicente Risco, a quen chamaba meu outro eu, e acabou falando del en termos de cando Risco era alguén. Esa loita, ese autoclarexamento persoal, esa autocrítica que se vai realizando todo ao fío do Sempre en Galiza, pois forma parte do argumento que eu quixera hoxe propoñerlles para reflexionar de como, en primeiro lugar, ese texto é como unha sorte de palimpsesto, é dicir, que vellas ideas e o texto preinscrito tradicionalmente agroman na superficie con ideas que non son xa de Castelao ou que mesmo entran en contradición cas posicións políticas que acabamos de escoitar, da súa madurez, non ideas herodias, senón da madurez política, producto non só dunha evolución intelectual, senón tamén das diferentes conxunturas nas que viviu tras a Guerra Civil, a Guerra Europea, o goberno no exilio, etc., etc. En segundo lugar, que nese pensamento hai dúas ideas que se poden conectar, e o fai Castelao, nacionalismo e federalismo,
E precisamente o que permite esa articulación é a revisión a fondo que Castelao fai da idea de nación recibida da xeración nos, especialmente de Risco, tamén de Lousada, parcialmente tamén de Otero Pedrallo. É precisamente esa revisión a que permite sustantivar e reforzar esa dimensión federal, que non é unha anécdota secundaria e marginal, como a veces se quere ver, senón unha teima central da súa obra e tamén da súa vida. E, en terceiro lugar, isto, insisto, que ten o seu relevo, porque o discurso nacionalista sempre pretende que a nación está dada e, en realidade, de antemán, que se remonta na historia, na noite dos tempos, pero, de feito, é o produto sobranceiro dun traballo político. Un traballo cuestionado, plural, contradictorio, difícil, diríamos, en un proceso de construcción nacional. Cos mesmos materiais lingüísticos e históricos poden darse a man visións da nación moi diferentes. Por iso é tan importante a evolución e o custo da mesma, personal e intelectual, que asume Castelao o fío da súa vida. Como dixen, analizarei brevemente os dous aspectos. Primeiro, a idea de nación, de nacionalismo, os seus elementos, e, en segundo lugar, a idea de republicanismo, federalismo en Castelao. Algúns elementos fundamentais, e quixéramos, con brevidade, decir en torno a que pivota a cerna do seu pensamento en derredor desa idea de nación, serían tres elementos, eu propoño. Primeiro, tradicionalismo; en segundo lugar, ruralismo; e en terceiro lugar, organicismo. Falarei deles incorporando algunha cita como comprobación das teses que estou sustentando. En primeiro lugar, desde logo, tradicionalismo, porque esta é unha bella loita que se estende ao fío de toda a súa obra. Sempre a nación, desde os anos 20 hasta os anos 30, 40 e finais, chega sempre como unha idea de esencias eternas. Pero recordemos que a idea de tradición que se sostiña por parte de Castelao nos anos 20 era unha idea, diríamos, tradicionalista e antimoderna, onde mesmo critica, no diario de 1921, o que chama verbas que suxestionan, di, a marea ignorante, e entre elas, nin máis nin menos que progreso, fraternidade ou liberdade. De aí vimos. Sempre en Galiza sigue se mantendo a idea de esencias eternas, pero se liquida radicalmente esa idea de tradición. A auténtica tradición nos di non aquela tradición dos chamados tradicionalistas. A tradición non é serva do tempo, non é historia, é a eternidade. É dicir, que o retorno aos tempos idos vai da man con outros elementos como o catolicismo, do que se laiaba Brañas primeiro, Otero Pedrallo despois, de que non fixeran o que tiñan que facer pola patria. Castelao considera a Igrexa como un instrumento con que Castela decapitou a nación dos irmandiños. E iso leva a ese precario estatuto da historia. A historia, dice, eu renego dela, renego da historia de Galicia, porque só nos deixou desilusións de vida. Esa é a idea central. A historia, como ese pasado, insiste moito nesta idea, trouxonos este presente que queremos abolir. Mesmo cando se refire a España, e algúns políticos que acabamos de escoitar, di deles, eles representan a historia, nos a tradición. Pero xa digo que aquí non é a tradición de Risco, non é a mirada e unha ollada cara ao pasado, senón que mantén algúns elementos, pero se reformulan radicalmente. Por exemplo, vencellado a idea de tradición, decíamos antes, ruralismo. Pois certo, Castelao mantén sempre esa idea do ruralismo como elemento central. Nos anos 20 sostiña que, cando foi a Bélxica, a natureza aquí está martirizada e non libre como na miña terra.
sigue durante moito tempo mantendo esa idea de natureza, nación, sociedade rural como alicerce da galeguidade, pero ese exaltar o noble ruralismo de Galicia pois vai asumindo outra faciana ben diferente. En primeiro lugar, pois unha sorte de populismo que o leva a preocupación, populismo campesinista, que o leva cara a preocupación social e o leva e o conduce paseniño, pero, sen dúbida, cara á esquerda. Sigue coando unha certa antimodernidade, antiurbana, que agroma aquí e acolá, desas contradicións que, como digo, sempre en Galicia está inzada. Vese tamén, por exemplo, na súa estrutura social de Galicia, as clases sociais, o proletariado desaparece, o campesiñado é o suxeito colectivo de acción, e mesmo se recoñece o labor organizativo de Pablo Iglesias, pero claro, os intereses dos campesiños, que son os nosos verdadeiros traballadores, están en contradicción, e isto se dían sempre en Galicia, cos intereses dos traballadores que queren patacas baratas. É dicir, que hai unha tensión permanente que cecais un dos elementos onde se pode ver esa tensión, digo, entre tradición, nova tradición e modernidade, pois é na súa peculiar valoración do feito clientelar. Sempre en Galicia mesmo se sostén que hai caciques, diríamos, auténticos, que son os propios da nosa terra, mentras os outros son mandóns que veñen de fora. É dicir, que o que prima aquí é, di el, vivir a carón do pobo, representar a vontade da tribu, chega a decir, e ter a forza emanada do seu valemento persoal. Pero dese xeito se dilúe, diríamos, ese intercambio de votos por favores que erosiona o ideario democrático do noso autor. Decíamos, polo tanto, que revisión do tradicionalismo, ese ruralismo que sempre permanece pero dotado dunha fasquía social crecente, e, finalmente, terceira idea, nacionalismo. Evidentemente, sempre en Galiza, a tese fundamental que manterá toda a súa vida, Galicia xa é unha nación perfectamente diferenciada. E se lle aplican a esta nación as reivindicacións nacionalistas, como Cataluña e Euskadi, sendo nación, hai que recoñecerlle a Galicia o dereito de autodeterminación, nos di. Fala tamén en termos de soberanía. A idea básica é respectar, con esas enormes dificultades de ver as grandes diferencias de conciencia nacional e de resultados políticos que existían entre Cataluña e Euskadi, e Galicia, salvar como unha áncora na profundidade desa idea de nación, que se consigue como? Pois retomando unha bella idea de Risco, a idea da nación natural, natureza igual a nación, recordemos aquelo de Risco de a nación é a natureza que se impón, hai que buscar, digamos así, un fundamento xeolóxico ali onde a organización política, os éxitos electorais, a conciencia nacional, en definitiva, non atopa unha expresión acaída. Daí decimos organicismo, porque esa idea de nación é unha nación natural contraposta sempre á idea de España artificial. España, se nos di, é un Estado-nación que nunca será unha auténtica nación. Estado-poder, di el, nunca un Estado-nación auténtico, unha entelequia nacional que chamamos España. Como sempre, Galicia, nación natural, Estado español, artificio, mundo do artificio. Como digo, nesta perspectiva é onde ten lugar non só a revisión en profundidade do tradicionalismo e do ruralismo, senón algo, se cabe, aínda máis importante, que é o conxunto dos elementos que caracterizan a Galicia como nación, que se adoita chamar a etnicidade. E aquí hai un desplazamento claro. Partindo desa idea que a veces decíamos de nación natural, recordemos que mesmo sempre en Galicia se fala da nación como un feito natural, biolóxico, independente da vontade dos homes,
ecoando a posición de risco, feito biolóxico independente da vontade dos homes. Sin embargo, detrás de todo iso, hai unha operación de revisión e de crítica que leva a desplazar a tese ben coñecida de risco de etnos egea, é dicir, de fundar unha sorte de elemento racial e unha visión telúrica da nación que reclama unha volta cara ao pasado e a tradición, e reformular eses elementos sobranceiros, raza e terra, e darlle máis peso a outros tres que pasan a ocupar o lugar fundamental e sobranceiro, que son lingua, desde logo a cultura, espírito, son os elementos fundamentais, a dimensión cultural, a dimensión lingüística. De feito, por se houbera algunha dúbida, alia, pois, ese remanecer de algunhas expresións, sempre en Galicia, algunhas delas ben coñecidas, este concerto misterioso da nosa raza, esa continuidade da nosa raza a través dos milenios, se desbota a raza radicalmente. A raza non é, se nos di, ni tan siquera un siño diferencial da nacionalidade. Para os galegos, o nacionalismo racista é un delito e tamén un pecado. Xa máis mediremos, en referencia a Euskadi, os cráneos de ninguén, nin para ser admitido na nosa comunidade. De feito, isto é así que lle permite unha reformulación do mito celta onde a dimensión racial, aínda presente na teoría do XIX en Murguía, esvaíla por completo nunha visión puramente cultural. A nosa estirpe celta, da que fala en reiteradas ocasións, o que procura é etnias de afinidade. Non é o pulo xenético, nin o pulo xenésico, di outras veces. O que nos preocupa son afinidades étnicas dos fisterras, ou das fisterras. Esta é a idea, irlandeses, bretóns, etc. Recordemos que o mito celta, aínda con aquel componente racial en Murguía, opoñíase claramente ao mito medievalizante tradicionalista de Brañas, que tanto lle gustaba a Risco, que facía unha extraña síntese de ambos os dous, e aquí se orienta decididamente, como tamén acontecía en Murguía, cara a Europa, un mito de modernidade, de proxección cara ao futuro, non de volta cara ao pasado, e unha nostalgia dos tempos idos que non atopamos en Castelao por ningures. Volvo a insistir, os elementos básicos da súa concepción son a lingua, o atributo e el máis esencial da nación, o que aglutina a comunidade e mantén a potencialidade do tipo feito nacional, e dai, diríamos, antes se aludí, o elemento fundamental do iberismo, a atracción de Portugal, que logo veremos que consecuencias ten. En calquera caso, lingua é algo que el chama espírito, cultura, na tradición dos estudios do nacionalismo que xa doito de chamar o Zeitgeist, o espírito do pobo, pero non entendido como unha dimensión racial e xenética, senón espírito do pobo como cultura, como espírito popular, mesmo como alma galega, nos di os lindeiros espirituais de Galiza. Estamos moi lonxe, aínda que a veces non o semelle, do etnos egea determinista de Risco. Mesmo se chega a decir nalgúna ocasión, as nacións son de índole espiritual e cultural. E con elo se leva por diante non só esa visión da raza, senón tamén a idea de que a cerna espiritual de Galicia sexa o catolicismo, como acontecía con un sector importante do Partido Galeguista que logo se escindiría. Mesmo a terra, se nos fixamos como se reformula o fío do sempre en Galiza, escoitamos ou leemos, cando decimos a nosa terra, queremos decir a nosa nación, terra é a matria. Esas entranas graníticas do noso chan, seguimos que a imaxenería do Geos Risquián, pero, así é todo, compre distinguir entre o que é unha dimensión, diríamos, da terra como en profundidade, esa fundamentación abisal da nación, onde non hai moita conciencia nacional, temos que fundamentala en bases sólidas, esas entranas graníticas
do noso chan, ese inxénito ruralismo do que se fala, pero esa profundidade xeolóxica deixa enseguida espazo para pensar diríamos, a versión máis de superficie a terra como paisaxe diferenciada, como contexto, polo tanto, diferente radicalmente de Castela, elemento que xa atopábamos tamén en Murguía, e moitas das metáforas se repiten agora. Zugoso verdor en Galicia frente ao deserto estéril, fontes de vida frente a augas podres, formas dondas, accidentes agrestes, vals ledos, en fin, podría seguir frente ás planuras castelanas. Pero isto é unha etnia de exclusión, é dicir, a diferencia frente á hexemonía do castelán e da lingua castelá. Por eso, nesta perspectiva de emerxer da profundidade xeolóxica a superficie da paisaxe, se pode soster a tese, antes decíamos iberismo na lingua, agora de hispanismo. Somos xenerosos ante España, pero intransixentes ante Castela e a súa imposición cultural. Somos, en fin, verdadeiros nacionalistas. De aí, hispanismo. Abonda con que poñerlle, di el, un H a España, Hispania, para que se derive de Hispania, e facemos ese xogo de palabras que el prega constantemente. Que é o que permite isto? Pois permite, evidentemente, reestructurar, casi diríamos, facer máis dondo, utilizando as súas palabras, a cerna do concepto de nación, para que se poda políticamente conciliar cas demandas da democracia, da república ou de federalismo. Esta é a segunda parte na que desemboca Castelao como un elemento sustancial e non puramente adventicio da súa posición política, precisamente porque antes ten feito toda esa depuración sistemática de moitísimo traballo, tanta contradición, e das, diríamos así, idas e voltas que inzan sempre en Galiza. Republicanismo, polo tanto, e federalismo. Primeiro, democracia e república. Desde logo, xa en 1923, que a proclamación da ditadura do golpe de Estado, chamémolo así, de feito, de Primo de Rivera, xa observa que as concesións da dereita, desde o punto de vista da liberdade e da democracia, están perdidas para sempre. Pero será xusto nos anos 31, 33, nos anos no que comece o seu labor de deputado, cando está, despois da derrota do 33, pois, o desterro en Badaxoz, pero todo isto estalará en 1935, cando unha parte, con bóveda leve o Partido Galeguista, decididamente caro ao Frente Popular, e, en segundo lugar, se enfrente abertamente á escisión da dereita galeguista que decide apostar polo outro bando frente ao que logo será a sublevación republicana, e dai ese cando risco era alguén. Como lle escribe a Otero, nunha carta, non se pode ser de dereitas, mesmo en cuestións religiosas. Somos republicáns, insiste no sempre en Galiza, porque somos galeguistas, identificados sempre cos principios republicanos. Por lo tanto, elemento central do seu ideario, ese radicalismo democrático frente a un curioso accidentalismo que sempre nos anos 30 predicaran sectores do galeguismo, de abstencionismo, retraimento na selección, isto non é o noso, batalla cultural, o grupo de Ourense, etc., etc. A política é algo meramente adxectivo ou sustantivo, e a cultura. Todo iso queda abandonado por Castelao co seu compromiso republicano. E do republicanismo, en segundo lugar, ao federalismo. E compre insistirmos na centralidade do federalismo no seu ideario. Veíamos antes a cita do 45. O noso federalismo xorde dos sentimentos democráticos e liberais que animan o noso credo. Republicanismo e federalismo. O calo distancia tamén da República, do Estado integral, dese que Ortega e Jiménez da Súa decían non, ninguna maneira é un Estado federal, Estado integral, unha copia do alemán Gesamtstaat, esa idea de autonomías, pero fora dunha presión, diríamos, federalizante do sistema, pechar o sistema para que non sexa federal, sonaos a historia. De feito, algo sorprendente, que o autor máis citado, como podemos comprobar na edición crítica, o autor máis citado en Sempre en Galiza non é Risco, é Pi y Margall.
certo, que mantén con el un debate extraordinariamente potente, porque aquelo do pacto sinalagmático e conmutativo, a Daniel Castelao reviraba as voltas aquelo, non podía con ese hiperracionalismo de Pi, pero a idea básica é clara, sintetizar as ideas claves do federalismo cunha concepción, nos di el, moderna das nacionalidades e da democracia. De aí entra ese ideal hispánico, España con H, España federal, e de aí tamén o seu refugo, como antes se salientou, do separatismo. O separatismo é unha idea anacrónica, movimento de desesperación que xamais quixéramos sentir. Os galegos sempre pensamos, seguimos sempre en Galiza, en resolver os problemas de Galiza dentro do Estado español. E se isto é así, terceiro paso, república, federación, federación plurinacional. Nin Cataluña, nin Euskadi, nin a Galicia lles convén unha independencia absoluta. Facemos uso da autodeterminación nacional para ofrecer dos nosos dereitos canto sexa necesario a favor de crear a Unión Española. De aí, como antes vimos tamén, hispanismo, Castela, aerelamos mesmo convivir con Castela dentro dun mesmo Estado, pero reclamamos para a nosa nacionalidade a soberanía da súa fala, da súa cultura, do seu espírito, das súas costumes. Vemos que lonxe leva esa idea de soberanía natural, soberanía política. Con tal, insiste, unha e outra vez, que as nosas arelas federalistas se vexan cumpridas, Galicia cedería dos seus dereitos todo canto fose indispensable para crear a soberanía do Estado español con H. Nacionalismo que xira cara a cultura, cara a lingua, pero que ten dimensión política fundamental, dereito de autodeterminación, soberanía, pero en formulación, finalmente, federalismo plurinacional. Este é o recorrido posibilitado pola previa depuración do concepto de nación, e esas arelas federalistas de Castelao remanecerán pois tanto como para que sexan as palabras tantas veces descoñecidas cas que conclúe sempre en Galiza. Cando, texto 1947, e son palabras que interesa recordar hoxe en tempos escuros de novas noites e longas de pedra, que axexan guerra, xenofobia e tecnofascismo, o que el di, as ideas que profesamos poden, e así conclúe sempre en Galiza, concretarse en 4 principios. 1. Autonomía integral de Galicia para federarse cos demais povos de España. 2. República Federal Española para confederarse con Portugal. 3. Confederación Ibérica para ingresar na Unión Europea. 4. Estados Unidos de Europa para constituir no seu día a Unión Mundial. Esta é a derradeira lección do mestre. Mais nada, moitas grazas. Bueno, moitísimas gracias a ambos os dous pola vosa lección magistral que nos sabe a pouco, evidentemente, pero, bueno, en todo caso, queda aberta de cara a futuras convocatorias. Bueno, é agora a hora de que todos os presentes, os asistentes, podan intervir a través de preguntas ou suxestións que queran facer. Adiante, entonces. Julio. Moitas gracias. Bueno, parabéns aos dous oradores, porque foi unha clase realmente interesantísima. É moi evocadora, é moi estimulante. E quería coller a mensaxe de Ramón Villares foi, bueno, unha das mensaxes foi que Castelao quedou moi decepcionado no goberno da República e tuvo que deixalo.
por incapacidade de xestión cos outros componentes. E Ramón di que, aínda así, Castelao insiste ao final na súa derradeira elección no federalismo en esas distintas xerarquías. E a mí pareceme que das leccións históricas que obtuveron nos dous eidos no pasado de outros movimentos regionalistas na Galiza, no presente ou en tempos máis recentes non se pode obter ou tirar a conclusión de que quizá o federalismo hai que empezalo polo próximo, non dependendo de outras estructuras que serían nunha segunda, terceira ou cuarta fase. Quizá non pode ser ese o quizá a eiva que tuveron os seus proxectos. Sí, bueno, solo aclarar que, gracias pola pregunta, solo aclarar que el non se vai do goberno por cansancio, nin por eso, nin tampouco era un ministro sin carteira, non tiña moito que traballar. Vaise, sobre todo, porque, querendo ou non querendo, isto non podo afirmar, non estaba de acordo e non estaba lendo a profundidade dos cambios que estaban producindo en Europa no ano 46-47. 46 non era o mismo que o 45, e o 45 non é o mismo que o 44. Entonces, por exemplo, no mensaxe de fin de ano, no ano 46 para 47, o presidente vasco, no mensaxe de Gabón, xa anuncia que grandes mudanzas se aveciñan no mundo. No momento estaba anunciando a Guerra Fría. E a Guerra Fría mudou totalmente a posición do Occidente respecto das dictaduras ibéricas, especialmente a de Franco, porque coa de Salazar pois tiña un trato, digamos que máis contrastado coas bases das Azores e con unha certa intermediación diplomática, entrou na OTAN directamente, foi membro da ONU antes que a Franco e todo eso. Entonces, o que lle pasou a Castelao foi que el non é que non entendese o que chamamos repúblicos, que eso sí o entendía. Por exemplo, os repúblicos podían ser os de esquerda republicana, os radicais socialistas ou os propios partidos socialistas. O que non entendeu de todo foi os vascos e cataláns, que o deixaron como un pouco colgado da brocha. Eso foi o problema. Porque, no fondo, os vascos e cataláns estaban vivindo tamén un pouco do goberno. Unha das discusións que, estando Castelao ali, se produceu no seo do Consello de Ministros, digamos, foi que cantidade de dinheiro se debía asignar aos gobernos autónomos. Claro, Castelao alucinaba, porque non tiña unha peseta, non tiña un peso, un dólar, un franco. Eles estaban falando de un millón de pesos, que era $1 millón. Esa diferencia, ainda que sexa unha cousa moi materialista, pois revela que non xogaban todos coas mesmas cartas. Entonces, Castelao, claro, non podía ter os mesmos instrumentos e os mesmos recursos que tiñan os outros, nin os que de partidos antigos, republicanos ou socialistas, sino de partidos tamén, digamos que autonomistas ou nacionalistas periféricos, se chama ahora eso. Entonces, nese sentido, creo que Castelao, a súa tristura non ven de que non fora eficaz, porque ele non tuvo que facer xestión. Xestión facían outros ministros que eran representantes que levaban carteiras. E, por tanto, algúns ministros estaban pensando como iban a organizar o Ministerio en Madrid. Eso no ano 46, principios do 47, no ano 46 sobre todo. E quen ímos a levar e quen non. Porque era altamente previsible que podían entrar en Madrid. Castelao xa dice, eu non quero entrar que este a mesa posta, para poñerme a cabeceira da mesa posta. Eso dicía el, teñen que ser os do interior os que organicen eso. Pero, en fin, esa é unha cuestión personal de Castelao. Pero o que quero decir é que o goberno e os ministros estaban xogando con cartas distintas as que tiña Castelao. Pois o Castelao vai un pouco doído, enfermo e decepcionado. Ainda así, antes de embarcar para Buenos Aires, vai visitar a don Manuel Portela Valladares, se dá un grande abrazo e
falan do divino e do humano, e aquí non pasou nada, pero, en fin, unha cousa é a posición afectiva persoal e outra cousa é a posición política. Porque o que estaba xirando dun modo moi evidente era, sobre todo, Inglaterra, o Reino Unido, tamén Estados Unidos, pero Estados Unidos xa foi menos proclive a unha solución fora de votar a Franco do que foran Francia e Inglaterra. E, por tanto, esa é, digamos, que a tristura de Castelao. E a impotencia tamén de Castelao, pero, claro, tampouco non tiña con que actuar. Se casi non tiña nin para pagar o correo ou poñer uns telegramas. Pois tiña para pagar uns telegramas a enviarlos a México, a Buenos Aires, etc. Dicir que os seus recursos eran moi limitados, moi limitados. E os galegos, que estaban, algúns galegos exiliados importantes que estaban en París, non apareceu, que era Joan Pla, que se quedou alá a Montauban, non se sabe moi ben por qué. E outro, que era seu amigo de Risco, de Otero, etc., que é don Manuel Martínez Risco, catedrático de óptica da Complutense, ilustre exiliado e todo eso, pois Castelao non recibeu ninguna visita dele, incluso cando estuvo enfermo. Entón, a súa idade era moita, non? E só tiña boa relación estable con Irujo, co vasco. E sigo tendo relacións despois con Irujo, pero ainda así non entendeu por que o deixaron colgado. A vida é así. Si queres intervir? Sí. Moitas grazas pola pregunta, porque permite retomar o fío de temas que quedaron un pouco de pasada. Escollín o texto son as últimas palabras, as liñas de Sempre en Galiza, precisamente porque está escrito en 1947, exactamente xullo-agosto de 1947, cando no pa que bote campana volve totalmente desfeito, desanimado, enfermo tamén, en 1947, falece no 50, e vai desesperado, etc., o que demostra a profundidade destes sentimentos, porque son momentos pouco gloriosos para quen sae do goberno e sinte esa incomprensión de tirios e troyanos. Logo, en segundo lugar, hai un fío no que teremos tamén que incluílo para entender estas procedencia do federalismo. E é que o galeguismo republicano, democrático, federal dos anos 30, xa, por certo, en Lugo, no programa do Partido Galeguista, no inicial do galeguismo, etc., xa aparece a Unión Federal Española, Unión Hispánica e Unión Federal. Pero, claro, iso permite retomar co que pasara en Lugo, pois en 1887, e que temos esquecido que primeiro se discutiu na Coruña, pero en 1887 a Asamblea Federal de Lugo aprobou o proxecto de Constitución para o futuro Estado galego, da man de Aureliano Pareira e de todo o Partido Republicano Federal para inserirse no proxecto de Pi Margal. O carai é unha xinea que ven unha certa, digamos, que aparece e desaparece, pero que agroma. O punto de contacto para Castelao, a mi modo de ver, son o Vilar Ponte. Ese grupo republicano coruñés federal, porque hai republicano coruñés non federal, pero da man dos Vilar Ponte, que tamén discuten, admiran e discuten ao propio tempo con Pi Margal, pois é por onde lle ven esa procedencia contemporánea. E por último, e en terceiro lugar, non podemos esquecer que en 1941 Spinelli redacta o manifesto de Ventotene, que se aproba no 1943 no movimento federalista europeo, partido italiano, pero en 1944 ten lugar a Conferencia de Xenebra, onde se aproban e se adopta esa visión dunha Europa unida e federal. É dicir, que estamos falando dun texto de 1947, pero que xa a historia dese federalismo europeísta, da man de Spinelli, de Ursula Hirschman, foi a que sacou, a súa muller, a que sacou o texto as agachadas
de Italia para traelo por toda Europa, da man do seu movimento, que, por certo, se chamaba Donne per l'Europa. Partidarias, claro, está firmes do movimento federalista europeo e do movimento federal italiano. E estamos, claro, falando de algo que estaba nas ideas dun encontro en Xeneva que tivo moita repercusión pública, que logo teria que acardar ao final da guerra, etc., pero xa había en marcha un proxecto de temos que conseguir a paz dunha santa vez e para iso temos que crear unha federación europea, como era o soño do bello federalismo europeo que se remonta a Kant, ni máis ni menos. Pero esta era a idea que estaba naqueles anos 40, mentras se afundían esas expectativas republicanas en España, estaban nacendo de outra parte, e mesmo baixo a ocupación nazi de Italia, pois esas ideas que Ursula Hirschman levaba da man de Donne per l'Europa, por toda Europa, e que callaron, claro está, pois nesa reunión que se chamou o Encontro de Xenebra de 1944. É dicir, que son elementos e fíos que poden conducir tamén a porque esas ideas teñen pulo, toman corpo e coan ca evolución ideolóxica de Castelao, malia todas esas penalidades en conto, mesmo físicas, personais, e políticas que sofre daquela. Estamos falando galego, non? Sí, Todos nós. E iso é unha parte do mundo tamén. Os que falan como nós son unha parte dos que de Brasil, de moitos sitios, non? Entón, isto hai que considerarlo tamén, non é o problema. En Brasil, bueno, se galego, se ti vas ali por cualquier motivo, estás falando galego. E parece, o sea, non é cuestión de que ni moito menos, non? Pero isto que digo non vou repetir porque é isto, non? Eu teño tamén viaxes por aí, por moitos sitios e todo tal, pero a nosa lingua non se pode perder. O sea, nós que temos de característica particular en tantos sitios, que falamos galegos. É dicir, que un lugar que nacido aí se expandiu polo mundo en certa medida, e incluso por medidas en lugares raros, por así decirlo, non? Pero, en fin, non quero... Hola. Solo quería comentar que a relación, durante todo este tempo que se comentou, as relacións co galeguismo interior non se falou nada delas. Se podíais comentar algo sobre as relacións que durante eses anos de exilio e tal, pois houve co galeguismo interior, que tuvo Castelao co galeguismo interior. Sí, non podía falar de todo. Sí, esas relacións houboas. Foron, podemos dicir, que de dente de serra. Houve momentos en que foron bastante próximas e que Castelao estaba moi contento co que aquí se facía, e outros momentos en que considerou que non se lle seguían as pautas, non seguían as pautas que el defendía, que non se recoñecía debidamente o Consello de Galiza aquí no interior, o cual era verdad, pero tampouco se recoñecía en México, nin noutros lugares, porque o Consello en sí, como estructura, tiña algunhas limitacións que non podían ser resoltas así por propia voluntad de Castelao, pero os disensos, digamos, dos exiliados galegos co interior foron máis tarde, sobre todo. Foron moito máis duras nos anos 50 que na época de Castelao. Ainda que Castelao tiña algunhas reservas sobre isto, ou algunhas discusións, tamén hai que reconocer que un señor como Ramón Piñeiro, que era o que representaba dentro da Alianza Nacional de Forzas Democráticas, insisto na palabra democrática, desde o ano 44 en España, foi no 46 a pé, apoiada polos vascos naturalmente, a París para negociar co presidente do goberno, o sea, Giral, que non era moi amigo dela, de Castelao, e con outros o ingreso de Castelao como ministro. Logo Castelao está moi queixoso, en parte pode que sea verdad, ou sea razonable, porque el chega a París e non encontra nada que non axude, que non ampare. El pensaba que iba a estar ali
un galeguista de Viveiro que chamaba Xoán Xosé Plá, pero Plá non que foi a París, pero non porque non puidese ir, é que non concordaba coa posición de Castelao de magnificar totalmente o Consello de Galiza, que había moitos outros, incluído o que foi compañeiro de Castelao no seu viaxe a Estados Unidos, Luis Soto, pois cando foi constituído o Consello fixo unha crítica bastante dura do formato do Consello de Galiza. É dicir, que non era todo que Castelao tivese razón en todo, os outros en nada. Había posicións políticamente bastante diversas, pero o que é o propio Partido Galeguista no interior, que eran uns cuantos, foi, e Castelao estaba moi ufano deso, aqueles que en Galicia tiñan unha actividade política, por lo menos todo ano 46, 47, máis forte. E eran persoas que tiñan moi boa relación cos cataláns, cos vascos, cos anarquistas, cos da CNT. Juan García Durán vai a París ao mesmo tempo, sendo secretario xeral da CNT, vai a París ao mesmo tempo que Piñeiro. Uns van falar cos ministros cenetistas e outros van falar co Giral e con ministros republicanos, con ministros en exercicio. De modo que non foi todo un camiño de rosas. Pero eso pasan casi todos os exilios. En Cataluña, a disparidade de posicións dos exiliados entre eles e dos exiliados co do interior era enorme. Tiñan varias liñas de traballo, varias orientacións, etc. Donde eso non se deu exactamente foi no País Vasco. Pero o País Vasco é unha forma de facer política que non ten nada que ver co que se fai nin en Galicia, nin en Cataluña, nin en Madrid. Non sei se agora, pero non entro niso. Quizás sí tamén, pero sobre todo naquela altura. Entonces, pero bueno, os disensos sí que había, sí. Home, hai un volumen inteiro publicado por Galaxia chamado Castelao e os galeguistas do interior. Non sei se 60 documentos que ali se publican, moitos deles son mostran unha relación bastante afable dentro da dificultade que tiña, claro, porque para chegaran aquí as cartas tiñen que ir a través dunha anduriña. A unha anduriña que, porque, por exemplo, os vascos tiñan o monopolio, poñemos, dos capeláns dos barcos. Por tanto, tiñan unhas anduriñas extraordinarias. Os galegos non tiñan esas anduriñas, tiñan emigrantes a veces que podían ir ou vir, pero tiña que coincidir, e tiñan que querer tamén. Algúns, bueno, houve un aquí moi coñecido, que era Massimino Castiñeiras, que é practicante aquí en Santiago e máis na Maía, que foi unha anduriña, pero un pouco máis tarde, unha anduriña bastante sistemática. Entón, como relacionarse? Porque o drama dos exilios é que non saben o que está pasando no interior, e sobre todo nunha ditadura, porque tardaban meses en poder contestar unha carta. E a veces moitos meses. Entón, bueno, e aquí as cousas iban evoluindo, porque a Alianza Nacional de Forzas Democráticas tivo no ano 44, 45, 46 unha actividade bastante forte. Pero o réxime franquista decapitou no 46, en gran parte. Meteu na cárcel os cenetistas, os vascos e os galegos. Meteu a Piñeiro, pero tamén a Rezola, que foi filólogo Michelena, meteu a Nicolás Sánchez Albornoz, os que estaban na FUE. Foi un descabezamento da oposición interior bastante sistemático, porque Franco non estuvo quieto. A represión máis intensa xa non só foi na guerra e na inmediata posguerra, senón do 46 até o 49, onde caeron como chinos todos. Ademais, as organizacións, especialmente as anarquistas, estaban totalmente infiltradas. E que duraba un secretario xeral uns meses. Entón, como traballar nesa situación? Hai que imaginarse que, bueno, Piñeiro estuvo 3 anos no cárcere. E Juan García Durán, pois casi o mismo. E Michelena un pouco menos. Nicolás Sánchez Albornoz, porque se fugou de Cuelgamuros, xunto con Manuel Lamana, e así outros máis, non? En fin, que as cousas hai que poñelas no seu propio contexto. É dicir, que as relacións non son sempre fáciles. Imaginemos, o exilio máis importante que houve durante a Guerra Mundial foi o polaco. Un exilio políticamente organizado. Tiña todo o apoio do goberno británico, participaban na guerra, eran aviadores, algúns deles.
Acabouse a guerra e se de visto non me acuerdo, porque a URSS dixo, no, aquí va el grupo de Lulín, o sea, o grupo de polacos xa comunistas. Por tanto, os que están en Londres, adiós moi buenas. E quedaron sin nada. E así e outros casos, é dicir, que pasou en Grecia, e, en fin. É dicir que, cando falamos de exilio interior, hai que andar con moito cuidado. E non todo, non é como agora, que poñemos un WhatsApp e xa mandamos a noticia. Naquela os WhatsApp duraban meses, tardaban meses en chegar, non? Sí, despois nos 50, é verdad que houve xa disensos máis fortes e máis argumentados. Pero aí xa non estaba tanto o Consello de Galiza, estaban outros exiliados. Por exemplo, cando se dice que chegou aquí Baltar, e traía un mensaxe de Buenos Aires, etc., estuvo parlamentou con Fernández del Riego, con Piñeiro e con outros, Baltar era un exiliado típico. Non era un emigrado, non eran aqueles que estaban con Castelao, eran outros, que tiñan tamén moitas críticas respecto do propio Castelao. Porque Castelao, cos exiliados típicos, tuvo pouca relación. Tuvo relación cos emigrados. Por iso empecé a miña intervención falando de un exiliado entre emigrados. Estos son detalles moi importantes. Porque o seu compañeiro de Rianxo, que era Rafael Dieste, pois non comulgaba con Castelao. Es conocíanse perfectamente as súas familias. Seoane, pouca cousa. Núñez Búa, bastante pouco. E eran exiliados auténticos que salieron de aquí de Galicia e estaban en Buenos Aires. Entonces, claro, él fiábase máis de Rodolfo Prada, que levaba ali 30 anos. Pero eso é outra cousa. Un que leva 30 anos en Buenos Aires ten unha idea do país distinta da que acaba de salir. E, por tanto, Castelao tamén virou bastante. O sea, xirou cara a unha xente, claro, que lle permitía ter un soporte. Eso, humanamente, eu entendo. Se eu necesito, pois, como decía nunha carta, necesito un departamento que tiña unha ventana con luz onde poida traballar eu, e se mellor se ten unha cociña para que a muller poida cociñar, era o que pedía. Pero, bueno, eso que yo deu. Deulle emigrantes que estaban ben establecidos en Buenos Aires e en Montevideo, que facían unha cota anual, un derrame, e para un pagaba X. E son os que están na Comisión Pro Consello de Galiza. Son os que pagan. Pero claro, quanto apoian durante, que lle supón un ano? Pois, ao mellor, 2 ou 3 mil pesos. É que son 2 ou 3 mil pesos con 1 millón de dólares que tiña o goberno vasco, ou que estaban pedindo do goberno da República no exilio. Pois nada. Entón, con esos bois hai que arar. En fin, lamento ser un pouco pesimista, pero, ou realista, mellor dito. Sí, Ramón. Sí, por non deixar pasar a ocasión da pregunta de Camilo, porque, efectivamente, que se diga, de todos os elementos que configuran a nación galega, a lingua é o primordial. Dámolo por sentado e pasamos a outra cousa. Claro, pero isto é o resultado dun esforzo extraordinario, porque pensadores anteriores, e o que el chamaba no seu día o meu outro eu, Risco, pois diluía a lingua así, pero claro está a terra, geos, etna, etnicidade, etc. É dicir, que hai un proceso de clarexamento e deste xiro cultural que, como boa cultura, é política, non é culturalismo, como se di, é un elemento fundamental, e que descubrir e potenciar a lingua como elemento común que homoxeneiza e dá vida a unha comunidade e a diferencia. E ao propio tempo ten unha dimensión exterior, porque precisamente ese xiro que leva a despotenciar o sesgo anti-español radical ou pro-alemán no caso de Risco, porque sempre falamos do Diario de 21 en Risco, pero non de Castelao, o Diario de 1921, pero non o Mittel Europa de Risco, unhas simpatías pro-nazis e realmente asombrosas que así acabou baixo palio co caudillo. O tema é que todo iso é produto dunha ruptura persoal e produto dun clarexamento tamén ao fío da política chegar a esa conclusión dun xiro cultural político que, servindo para vencellar o vencello máis sólido da comunidade, sirve tamén para conectar ca dimensión dese federalismo.
abonda con saber cantas linguas hai en España para saber o que temos que federar, nos di sempre en Galiza. Estado federal, pero non café para todos, cuidado con eso das autonomías de Estado integral, que aquí se dilúe a diferencia das nacións históricas dentro do Estado español. Co cal, como vemos, a funcionalidade política e o traballo previo serve para moitas cousas, non só para redefinir o núcleo duro da nación, senón tamén a relación desa nova República Federal Plurinacional española. Se nos consideramos o mundo, hai 5 lugares no mundo inteiro. En destes 5 lugares, unha parte falan galego. Entón, esa realidade non podemos considerarla. Non é que nos poñamos únicamente a falar galego, non. Pero ti colles ahora, en todos os sitios, ves isto, son 5, mellor dito. E destes 5, un fala galego. E outros falan outras linguas, tal, pero esta non quero ahora presumir de nada, bueno, en fin, me parece que estou falando demais. E antes de rematar, vamos a darlle un pequeno agasallo aos nosos convidados. Como ilustre, ¿verdad? Ramón Maiz. A ver, onde está outro? É Ramón Villares. Muchas gracias. O brinde da casa.